Pois estamos aquí, como podedes ver, ante o meu Atapuerca pictórico. O meu estilo máis primario, o meu estilo máis prehistórico, con estas liñas moi rectas, moi primarias, con colores básicos, con formas perfectamente definidas, case de debuxo infantil, son as cuestións nas que traballaba nesta miña primeira etapa. Frustración do amor, o amor non correspondido, podedelo ver nestos ollos pechados ante a persona amada, podedelo ver nesas formas xeométricas, nese estilo cubista que representa esa alma en anacos que aínda non está completamente rota, pero que está a piques de desfacerse en diferentes fragmentos. Cores, explosións de luz, rosa, amarelo, blanco, líneas, curvas, e despois déixame levar. Este é un exemplo da miña etapa pop. Este é un panadeiro! A miña arte non se vende, pero a pintura costa cartos. Os cadros son todos para ela, todos. Vive por aquí, por esta zona. Todo artista necesita ir un paso máis alá na súa obra. Ven, Damián! Cos andamios, coa pintura, coas brochas, os caldeiros... O Facebook, o Twenty, a página web, o Instagram, o WhatsApp.